Bueno, era interés do Bloque Nacionalista Galego fixar a súa posición a respecto, bueno, do que hoxe acaba de anunciar ou de facer pública a Comisión Europea acerca das condicións, ¿no?, para prestar cartos a diversas entidades bancarias que hoxe, digamos, están en mans do FROP, ¿no?, e sobre todo para facer referencia dende o punto de vista do Bloque Nacionalista Galego ao que significa dende o punto de vista do noso país, que é o fundamental para nós en este caso, ¿no? Eu creo que en primeiro lugar teño que decir que a Comisión, dende logo por boca do señor Almunia, pues desvenda a crúa realidade frente a tantas medias verdades ou mentiras descaradas durante todo este tempo. E a realidade en primeiro lugar é que as condicións para ese rescate bancario foron o froito ou son o froito do pacto entre o goberno de Rajoy e a Comisión Europea. Iso é o primeiro que temos que decir. Son, polo tanto, froito do acordo entre o goberno español e a Unión Europea. E en segundo lugar, que efectivamente as condicións que se fixan para ese rescate, sendo condicións leoninas para todos, dende logo son diferentes para uns e outros, por moito que seguramente se intente negar esta evidencia, ¿no? Porque ese pacto, esas condicións establecen diversos horizontes para diversas entidades en situacións parecidas, ¿no? E, dende logo, con toda claridade, o que se establece é que Bankia, o final deste, vamos a decir, proceso de reestructuración, poderá seguir como entidade bancaria, e para Caixa Galiza, nova Caixa Banco, dende logo, o horizonte, despois de esa reestructuración, será ou ser vendida ou ser liquidada. Só que está en riba da mesa. Polo tanto, a nova Caixa Banco dánselle 5 anos ou, para efectivamente estar en condicións de ser absorbida por outra entidade, ou simplemente liquidada. Polo medio, efectivamente, haberá que sufrir un duro proceso de reestructuración do que son xa o resto das caixas galegas, que incluirán unha perda masiva de emprego, non fixada en este momento, pero que nos tememos que supere as 2.000 persoas. Polo tanto, resumidamente, estamos diante da crónica do asesinato do sistema financiero galego, algo que advertiu o Bloque Nacionalista Galego, algo que afirmamos ante a pasividade evidente do señor Feijóo, pues en esta situación que se vía vir. Temos dito hai ben máis de un ano que, cando se produciron as novas condicións, aquelas que pactaron PSOE e PP para as caixas, estábamos diante da crónica da venta, en fin, das nosas caixas a precio de saldo. E por último, ¿no?, en este cenario, ¿no?, donde nada menos que onte o señor Feijóo no debate, ou do discurso, mellor dito, do debate de investidura, ainda trataba de, en fin, disimular como podía unha situación real, e aínda nos falaba da posibilidade de manter un banco radicado en Galiza, en fin, todas esas cousas que ás veces nos di o señor Feijóo. A verdade que haberá que decir que en todo este proceso non somente se que hoxe se lle cae definitivamente todo ese castelo de naipes, toda esa falsa realidade na que se instalou o señor Feijóo, sino que ademais, dende o punto de vista político, hai que decir con toda claridade que Feijóo é a última mona en todo este proceso. E realmente, francamente, non creo que nos merezamos, en fin, que para unha cuestión tan importante como é o futuro do sistema financiero deste país, a vinculación ao noso territorio, aos sectores productivos, teñamos, en fin, que estar dirixido pola última mona neste proceso. E unha última cuestión. Agora, definitivamente, sí ou sí, ou Banca Pública Galega ou nada. Non hai outra saída posible para intentar construir algo
beneficioso en esta situación financiera e económica para o noso país. Ou banca pública galega ou nada. Nos defendemos a banca pública galega e nos, desde logo, emprazamos a todas as forzas políticas, sindicais, sociais deste país a pronunciarse tamén ao respecto. Ou banca pública galega ou simplemente Galiza non contará con ningún mecanismo financiero que axude a noso país a sair desta situación na que estamos metidos, unha situación ben tráxica.